Bueno. Sí, estamos. Empezamos. Bueno, pois, moi bo día a todos, moitísimas gracias aos medios de comunicación que aquí estás presente nesta rolda de prensa posterior á celebración da Xunta de Goberno, unha Xunta de Goberno importante en canto ao seu conteúdo, como logo desgranarei, pero tamén moi importante por o momento que estamos a vivir efectivamente na provincia por mor da vaga de incendios que neste momento nos afecta e sobre a que falarei ampliamente e sobre a que estou disposto a calquera pregunta que se poida facer. Bueno, efectivamente, esta rolda de prensa tiña evidentemente, outra perspectiva en canto ao seu desenvolvemento, que era decir que esta institución, o 18 de agosto, está celebrando xuntas de goberno e xuntas de goberno moi importantes, xuntas de goberno que, por exemplo, esta leva a aprobación ou leva a adopción de acordos por importe de 2,8 millóns de euros, que, sin duda ninguna, é a xunta de goberno máis importante en canto á cuantía dos seus acordos celebrada ata este momento. E isto reflexa que no mes de agosto nos seguimos funcionando con total normalidade, é dicir, un 18 de agosto estamos celebrando xunta de goberno, seguimos acordando, seguimos axudando a concellos, seguimos axudando a entidades, seguimos axudando a prevención de lumes, nunca mellor dito nunha situación como a de hoxe, e, por lo tanto, seguimos facendo as cousas con total normalidade. Pero antes de entrar no detalle dos acordos da Xunta de Goberno, que, como digo, son moi importantes, quero facer unha pequena reflexión e un pequeno relato da situación na que nos atopamos hoxe, se atopa a provincia de Ourense, e que como presidente da Diputación e, por tanto, do Goberno provincial, obviamente, non podo deixar de recordar. Indicar que, efectivamente, esta vaga de incendios que nos está asolando, en a que, a competencia, a dirección, e lle corresponde fundamentalmente, como legislativamente corresponde, que é a Xunta de Galicia, o Goberno Central tamén, nos, obviamente, non podemos quedar alleos. Este Goberno provincial representa a toda a provincia e calquera cousa que pase na provincia, e esta é moi importante. Lóxicamente, ten que ter a súa resposta. Por iso, dende o minuto 1, como xa temos reiterado, e tamén quero facer unha aclaración, porque eu creo que hai xente que, dende logo, ten moi pouco rigor e moito afán de complicar as cousas. Digo, dende o minuto 1, nos puxemos todos os recursos humanos e técnicos que temos a favor da extinción dos lumes na provincia de Ourense, a disposición do Centro de Coordinación das Emerxencias no CECOP, efectivamente, no que, ademais, temos un representante permanente, sempre hai unha persona da Deputación ali onde se adoptan as medidas necesarias para a extinción dos incendios neste operativo, e, ademais, sempre recolle as necesidades que hai e trata de resolverlas na medida das súas posibilidades. É un caso importante que a Diputación este presente físicamente e xurídicamente neste Centro de Coordinación das Emerxencias, e eu mesmo levo vivindo prácticamente ali ou no terreno os últimos 5 días e estando por completo, evidentemente, ao seu servicio. Puxemos, por lo tanto, medios humanos, o consorcio, os parques de bombeiros que conforman o consorcio de incendios da provincia víronse reforzados e están traballando arreo dende o minuto 1, por suposto, tamén o da Diputación, o Parque de San Cibrao,
Por suposto, temos posto todos os medios materiales, bulldozer, góndolas, maquinaria pesada de outro tipo, en definitiva, traballando desde o minuto 1, pero non solamente eso, senón que creo que fixemos algunhas cousas que se ven menos e que tamén reflexan ese compromiso, lóxicamente, desta institución coa extinción dos incendios, que non é outra cousa que, ademais de coordinar, de aportar esas solucións, buscamos solucións externas, é dicir, moitas veces as solucións propias pois chegan onde chegan, nós temos os bulldozer que temos as máquinas que temos, pero temos capacidade de xestionar, por exemplo, a través de empresas, a través de asociacións, a través de medios de emerxencia, pois temos capaces de recabar, en definitiva, medios que axuden a esta labor absolutamente importante. E así o temos feito, temos conseguido conductores, temos conseguido maquinaria de empresas, temos conseguido, efectivamente, hoxe mesmo unha cuestión importante, e é que, gracias á labor, á relación que temos cos consorcios de incendios, pois hoxe mesmo están de camiño para aquí unha dotación do consorcio de Málaga, que nos envía tres vehículos de extinción de incendio e un amplio dispositivo de apoio que veñen en camiño de aquí, que se sumarán os efectivos desta maneira que xa incorporamos. Ademais, eu quero decir que estes días teño recibido chamadas de moitos compañeros presidentes de Diputación Provincial e que todos se puxeron a través do seu presidente a sección de Diputacións dependente da FEM, da que eu tamén formo parte, lóxicamente, se puxeron tamén a disposición desta Diputación para que a través dela podamos chegar ao CECOPI pois toda esta información. En definitiva, quero neste apartado pechalo inicialmente, despois quedo a súa disposición, para decir que quero agradecer especialmente a labor que levan feito o noso xefe de emerxencias José Ramón Feijóo, perdón, que non se digo agora, e tamén José Fírvida como responsable do Parque de Maquinaria, que son quen máis directamente, os servicios que máis directamente teñen colaborado nesta situación. Bueno, xustamente, entrando un pouco en materia, porque curiosidades da vida parece que así están previstas, hoxe aprobamos un dos grandes acordos que adoptamos por súa importancia, foi, efectivamente, achegar a aprobar a compra de 12 novos tractores desbrozadoras, 12 novos tractores rozadoiros para a prevención de lumes. Non é un fruto de improvisación, evidentemente é un expediente que se ven tramitando e que hoxe xustamente se materializa como proba de normalidade. Estaba previsto e hoxe se materializa. Isto é 1.200.000 euros, 1.200.000 euros que pon a Diputación de fondos propios para dotar a 12 concellos, logo se enumerarei e además lle vai na información complementaria a esta rolda de prensa, efectivamente, é que se suman xa os dotados no ano 23 e 24, e que en definitiva fan que 37 concellos teñan ou vayan a ter inmediatamente dispoñer destes medios absolutamente necesarios para esta labor dunha maneira importante. Quería indicar tamén, cun pequeno inciso, porque houve xente que eu creo que o fai dunha maneira pouco rigurosa, que cando, insisto, nos decimos que puxemos os medios materiales da propia Diputación desde o minuto 1, e onte publicamos nas redes da Diputación, se publicaron unha actuación dunhos bulldozer, efectivamente, perimetrando un lume, se nos decía que eran horas que acabamos de chegar. Nos temos o relato de que desde o minuto 1, Maceda, Montederramo, Chandrexa, Manzaneda, efectivamente, no minuto 1 nos estamos con esa maquinaria. Onte simplemente puxemos de manifesto o traballo que se estaba a facer onte mismo, pero nada máis. Bueno, centrándonos xa no obxecto da Xunta de Goberno, que, insisto, logo queda a súa disposición para calquera pregunta que poidan ustedes considerar, centrándonos no obxecto da Xunta de Goberno, indicar que a mesma, como digo, é unha a Xunta de Goberno que cuantitativamente
é máis importante das últimas das celebradas, xa que se adoptaron acordos por valor de 2,8, casi 2,8 millóns, concretamente 2.767.000. Sin dúbida, hai uns bloques de materias aos que destinamos esta cantidade. Primeiro, a prevención de lumes forestais, 1.200.000 euros, como decíamos, para a compra de 12 novos tractores, pero tamén seguimos con apoio a sectores estratégicos como Regantes da Limia, a Asociación de Regantes da Limia, a que destinamos os 500.000 euros que lle corresponden ao ano 25, que se suman aos destinados no ano 24, que xa fai 1 millón dos 4 que temos comprometidos. A cooperación cos concellos, aos que destinamos casi 1 millón de euros, 823.000 euros, e a cooperación con entidades de todo tipo, aos que destinamos 240.000 euros. Concretamente, como indicamos, no apartado da cooperación contra os incendios, van a compra destes 12 novos tractores por importe de 1.200.000 euros, que van destinados aos concellos, concretamente, de Carballeda de Avia, que sofre un incendio, Allariz, Padrenda, Chandrexa de Queixa, Vilar de Santos, a Pobra de Tribes, o Carballiño, Vilar de Vos, outros importantes, estamos xunto ca Pobra de Tribes, Carballeda de Valdeorras, Berín e Xunqueira de Ambía. Cada un deles recibirán 100.000 euros para a compra por parte da Diputación para a compra desta ferramenta absolutamente indispensable. Como decíamos, hai 13 máis no ano 23, hai 12 máis no ano 24, hai un total de 37 axudas deste tipo, por tanto, de 37 novos equipamentos, o que equivale a 3,7 millóns de euros. Creo que é unha cantidade moi importante que quero poñer en valor. Quero poñer en valor neste momento, pero quero poñer en valor sempre. E, ademais, quero contextualizala. Non se trata de unha axuda aislada, non se trata de un feito, como ven, xa un feito que é unha axuda que leva os últimos 3 anos e seguirá hasta que todos os concellos teñan este equipamento, todos os concellos teñan este equipamento, efectivamente, por parte da Diputación. Non vamos a parar con esta axuda. Ahora mesmo, despois desta, quedan poucos, pero seguramente xurdirán máis demandas. Ahora mesmo, noutro ano, teríamos cobertas as demandas, pero seguramente xurdirán máis demandas. Eu quero lembrar que este acordo que temos ca Xunta é pioneiro. Ningunha Diputación, insisto, non é produto do momento, leva 3 anos xa. Ninguna Diputación está comprando tractores rozadoiras desbrozadores para axudar aos concellos na labor de extinción, de prevención de lumes, ninguna. Pero ninguna ten celebrado convenios para adoptar as mancomunidades, como temos nós con 4 mancomunidades, pois con brigadas tamén de prevención, como este ano fixemos cas mancomunidades de Monterrey, de Celanova, do Ribeiro e de Carballiño, na mancomunidade do Arenteiro. Efectivamente, ningunha mancomunidade, ningunha diputación cofinancia a compra de material de extinción de incendios para estas mancomunidades e para outras, como fai a Diputación de Ourense, e ningunha mancomunidade cofinancia a compra de nova maquinaria que está pendiente para continuar nesta cooperación que faguemos en materia de prevención e de extinción. Por lo tanto, creo que dentro das nosas funcións, que en materia de prevención e de extinción non son das máis propias, sin embargo, creo que o esforzo está garantido e nos permite dar a mellor resposta. Pero non pararemos aí. Evidentemente, como logo direi, isto temos que facer reflexionar e o traballo feito vale o que vale, pero, dende logo, de cara ao futuro, temos que seguir mellorando e vamos a propoñer novos convenios e vamos a propoñer novas actuacións, evidentemente, ademais destas, para rematar ou para minimizar o impacto desta vaga que tanto dano está causando a nosa provincia. Outro dos acordos que indicábamos son os 500.000 euros que xa expliquei para a comunidade de regantes Nova Limia, que permite que se poda levar a cabo esa inversión estratégica en materia de agricultura, en materia de modernización do regadío, unha inversión que chega aos 36 millóns de euros, pero que non sería posible se non aportáramos entre Diputación Xunta e Diputación 12 millóns de euros. A Diputación lle corresponden 4, co aprobado hoxe, pois xa teríamos 1 millón deses 4 efectivamente achegados e, por lo tanto, nos seguimos cumplindo para que a Limia
siga mellorando un sector estratégico para a provincia como é a súa agricultura, sexa cada vez máis eficiente e, por lo tanto, aí seguimos cumplindo este compromiso ao que chegamos. Evidentemente, seguimos coa labor fundamental da Deputación, que non é outra que a cooperación cos concellos, e, como decíamos aquí, se aprobaron axudas para 17 concellos concretamente, e son 823.000 euros. Axudas de todo tipo, para a prestación, para a realización de obras, para a prestación de servicios, que lles van detalladas na información complementaria a esta roda de prensa e que, por suposto, ya claro, é sin ningún problema as actuacións habituales. E a cooperación con entidades, evidentemente, esta é a casa de todos e, por tanto, é a casa das entidades deportivas, por eso acordamos axudas, seguir prestando axudas a clubes deportivos e federacións, a asociacións de carácter cultural, como a Fundación Vicente Risco, ou a outras entidades como o Consello Regulador da Denominación de Orixe de Monterrey, a Asociación, no caso de Culturales, a Asociación Provincial de Gaiteiros, a Fundación Rosalía de Castro, no caso de Culturales, etc. En definitiva, chegámonos a todos os sectores, chegámonos tamén ás asociacións de carácter social, deportivo, cultural, que tanto necesitan, e aquí temos esa acollida. Remato, e quedo á súa disposición porque seguramente terán preguntas. Estamos, insisto, a 18 de agosto. Esta ronda de prensa xa estaba prevista e os expedientes que van nesta rolda de prensa xa estaban tramitados. E o importe dos mismos reflexa, efectivamente, que a Deputación é unha casa que non para nin en verán, que está ao servicio de todos e que cumple rigurosamente cas súas funcións, cas súas competencias para que esta provincia siga avanzando en todos os ámbitos. Evidentemente, o que non estaba previsto, sin dúbida ningún, era a situación na que damos esta rolda de prensa, non? E esa rolda de prensa, por iso fixemos ese apartado específico respecto da situación dos incendios forestais na provincia, fixemos esa rolda de prensa tamén tendo en conta ou remarcando a aportación que esta Diputación ten feito, está facendo efectivamente respecto da extinción destes lumes e seguramente do futuro que nos espera tras estes lumes, e iso é a realidade, é dicir, seguimos traballando no funcionamento ordinario a pesar do tempo no que estamos, e seguimos traballando a pesar das circunstancias excepcionales que ninguén podía prever e que nestes momentos estamos afrontando. E ese é o compromiso da Diputación. O servicio sempre aos cidadáns e o servicio aos cidadáns cando máis lo necesitan, unas circunstancias que máis o necesitan. Por a miña parte, xa digo, calquera dato despois concreto lle vai na documentación complementaria a esta rolda de prensa, terán aí todo detalle de investimentos, de organismos, de entidades, de concellos beneficiados, e quedo a súa disposición, dándolles as gracias por esta cobertura, e quedo a súa disposición, evidentemente, para calquera pregunta ou cuestión que me queiran facer, ben desto ou do que ustedes consideren. Moitas gracias. Sí. Entendo que dende a Deputación estando en permanente contacto cos alcaldes dos principais concellos afectados por esta vaga de lumes, non sei se podería facernos un pouquiño, pintarnos un pouquiño a imaxe xeral a raíz das conversacións que tivo durante os derradeiros días, porque teño entendido que estas últimas noites foron especialmente complicadas. Pois moitas gracias, sí, efectivamente, bueno, lóxicamente, eu sempre digo que a miña condición de presidente tamén teño en conta sempre a miña condición de alcalde, e, por tanto, estou falando de compañeiros. Estou falando de compañeiros, de alcaldes que son compañeiros como a min e, por lo tanto, é moi fácil poñerme na súa piel, por moitas circunstancias, pero fundamentalmente neste caso por ser un alcalde máis, non? Efectivamente, as circunstancias son moi complicadas, non? Hai, dende a actuación inmediata, desde o compañeiro que te chama porque sabe que estás ao pé do operativo e que te chama angustiado porque nun momento determinado ten unha situación pois realmente urxente respecto dun pobo, respecto dunha casa, respecto dun veciño,
e te chama angustiado e tú tratas de, no marco sempre, no marco do CECOPI, axudar, remarcar a atención, etc. Bueno, desde esa situación máis inmediata, pasando por a situación de chamar como estás e como está eso, ou como quedou eso, ou como evoluciona eso, e, por suposto, tamén de falar de futuro. Aquí hai que falar de novas maneiras de prevención, hai que falar de efectivamente, seguramente, novas maneiras de actuar nestes casos, de extinguir. Hai que falar de moitas cousas, pero tamén hai que falar, evidentemente, de o que é o futuro inmediato, que xa estamos xestionando en algún caso. Por exemplo, hai algo que non pode esperar, como son as axudas á comida dos animais, naqueles lugares onde, efectivamente, se quedaron sin nada, que, por desgracia, son moitos. Bueno, iso xestionámoslo desde o minuto 1 para que non haxa ningún problema xunto con medio rural, nos axudamos o que poderemos, pero con medio rural, eu quero remarcar que a coordinación, que fun, volvo a insistir moito, isto me afecta moi directamente, da condición de presidente provincial, pero tamén non vou olvidar o meu pasado como director de emerxencias, coñezo ben o dispositivo, coñezo ben como estamos funcionando e creo que o éxito de que non estemos lamentando víctimas persoais, que a extensión ardida máis de 62.000 hectáreas, e que estemos falando de moi poucas casas habitadas ardidas, moi poucas casas habitadas ardidas, para a magnitude fala ben do dispositivo, non? E para iso é onde estamos nos coordinados e efectivamente estamos falando tamén xa no momento de que se trasladan cuestións que eles van vendo sobre a marcha e que nos estamos evidentemente tomando en conta porque hai que xestionar a posemerxencia, hai que xestionar o futuro, hai que mellorar a resposta e, sin dúbida, esas peticións que tamén fan os compañeiros a pé de obra, esas peticións que eles teñen porque son víctima da situación que teñen, pois, efectivamente, nos las recollemos, las trasladamos e creo que vai a servir para mellorar. É unha parte positiva desta desgracia. No sé si en algún momento ha tenido tiempo para reflexionar y ha pensado cosas que desde las distintas administraciones o también la sociedad en general que se podrían haber hecho mejor para no evitar esto, pero que no fuese tal la magnitud. Sin duda ninguna que cando estamos falando este resultado, estamos falando de que hai cousas que hai que mellorar. Tamén quero poñer un componente importante de novedade en canto ao desarrollo da emerxencia. Os lumes que temos ahora mismo, en algúns casos, son uns lumes que se chaman incluso de sexta xeración, lumes que son convectivos, que supoñen que son como bombas, que nun momento determinado expanden, como se houbera caído unha bomba, expanden efectivamente os seus efectos e son prácticamente incontrolados. Isto nos pasou na zona da Rúa, e onte mesmo a noite estaba na zona de Laza, e nos pasou como, estando protegendo un pobo, surgiu un lume nun monte diante de nós, onde estábamos defendendo con moitísimos medios, e surgiu un lume enfrente a 1 kilómetro. Como se ali había, pero cunha virulencia tremenda. Eso fai que sea prácticamente imposible, porque estábamos defendendo un pobo con un montón de medios, o pobo non tuvo, era o pobo de retorta, non? Deuse defendido gracias á cantidad de medios que había, pero, sin embargo, evidentemente, os efectos dese lume que provocaba un microclima específico, como un aire moi potente que se vivía na zona ao lado do incendio, que non se vivía noutros lugares, e que, por lo tanto, iso temos que fai reflexionar. Pero sobre o que seguramente non fixemos ben. Eu creo que hai cousas que se poden mellorar inmediatamente, e eu creo que por aí teñen que ir fundamentalmente os primeiras accións. As primeiras accións é que a franxa de protección de vivendas ten que estar absolutamente expedita e libre. Me dá igual quen sea o propietario, me dá igual quen sea a persoa porque realmente é unha labor do propietario. E desde os concellos, eu son alcalde, notificarlo, dirlle, oye, pero non ves que isto primeiro telo que facer por lei, non te fai falta notificarlo. Igual que sabemos que non podemos beber para conducir, pois tamén temos que saber que non podemos ter unha finca en malas condicións ao lado dunha casa. E se é a nosa propiedade, témola que limpar, e que non fai falta que nos lo digan. E moito menos que nos lo exixan, pero ainda así,
pois efectivamente yo notificamos, seguimos, pero é prácticamente, en algúns casos é difícil. Entón, aí sí que eu creo, e vou a propoñer, efectivamente, dende a miña condición e dende a miña experiencia, vou a propoñer que esa franxa seguramente sexa ampliada, porque foi unha das garantías, efectivamente, na defensa desta vaga, ou está sendo unha das garantías, esa franxa que surdiu efectivamente no 2017, que nos demos cuenta que a beira das casas había que limpar, porque senón era imposible. Bueno, pois agora o que hai que garantir, non solamente seguramente a ampliación, a simplificación administrativa, que é moi procelosa todavía para chegar para tela limpa, pero sobre todo o que hai que garantir é a limpeza efectiva, por os medios que sexan, e facilitando a intervención da administración, obviamente, naqueles casos, sobre todo, nos que son moi complexos, como son os casos de persoas descoñecidas, de persoas sin titularidade, e a facela moito máis sinxelo entrar directamente e ser máis contundente nos casos das persoas efectivamente propietarias, notificadas e que non fan caso ao cumprimento desta obriga. Esa é unha, sin dúbida, das cuestións que máis temos que facer. Logo, bueno, pois efectivamente máis medios, sempre fan falta máis medios, temos que ter en conta pois, o carácter destes novos incendios, temos que ter en conta moitas cousas, pero eu creo que fundamentalmente outras cousas a medio ou largo plazo, os usos do monte, o abandono do monte, pero iso xa é máis complicado, porque na mitad dun monte eu prefiero ou voume centrar no práctico. No práctico é que ao lado das casas este perfectamente limpo e que non xenere ningún problema e garantizar eso, e logo, e ao mesmo tempo, pero tamén me verei que o monte pois, non se abandone, non se use de outra maneira correcta, pero aí xa entramos en outras cousas que son moito máis complexas e que non son tan inmediatas. Pero isto sí é factible e a eso nos vamos a dedicar, por lo menos por parte desta Diputación. Dime. Bueno, que o BNG ten solicitado a dimisión inmediata da tenente de alcalde de Amoeiro. Non sei que opina ao respecto, con respecto á situación que ten acontecido nestes días. Bueno, a min, sí, efectivamente, coñezo a petición, coñezo os feitos, bueno, a mí xa mos comunicaron. Pois ese día, a verdade é que incluso estando non no operativo físicamente, pero como saben que formo parte do operativo, pois alguén me chamou e me dixo que estaban botando fuegos e demais, e dixen, pois eso non é posible, non sabía quen, eso non é posible, pero igual que me chamaron de festas e demais, en todos os casos aconsellamos evidentemente a suspensión incluso das festas, ainda que, por suposto, dos artefactos pirotécnicos. Bueno, a min, eu non me gusta emplear palabras grosas, pero si temos que ser contundentes. É un feito absolutamente condenable. É un feito absolutamente condenable que nunha situación como a que estamos vivindo, evidentemente se leva a cabo esta conducta, que é unha conducta de risco certo, ademais, por o que me dixeron, era a noite, xustamente cando máis difícil sería a extinción, creo que tamén xa foi por a tarde noutro lugar, co cual, efectivamente, se isto así, despois da boda, despois isto era xa na reboda, ou na posboda, ou non sei como lle queiran chamar, en definitiva, son dúas conductas que reiteradas no tempo son peligrosas, porque se son peligrosas ás 4 da tarde, tamén son moi peligrosas ás 11 da noite. Cando, efectivamente, hai un incendio non poden voar medios aéreos, cando a dificultade do mesmo é moita, a distinción é moito maior. Eu, dende logo, condeno os feitos, non pode ser de outro xeito. Condeno os feitos e me parece unha irresponsabilidade, evidentemente, este tipo de conductas, e a partir de aí que cada un toma as decisións que lle corresponden. Conforme o que fixo, debería ter a responsabilidade que lle corresponde. Eu creo que non o houbera feito. Seguro que non o houbera feito. Se houbera pasado isto, pois seguramente houbera asumido responsabilidades. Pero, bueno, eu quedome na descripción, na condena e na petición de que cada un adopte as medidas que considere oportunas respecto á súa situación personal. Y luego quería preguntarle también, que como usted ha recordado, fue director de emergencias, no sé si puede explicar, porque hay gente que está pidiendo que se solicite la situación 3. ¿Por qué no se ha solicitado? Perfectamente, moitas gracias, ademais, porque o hubiera explicado directamente, pero así moito mellor. Vamos a ver. Nivel 3.
Como se pode solicitar e que aporta? Para moita xente, o nivel 3, que non é outra cousa que o Goberno do Estado dirixa o dispositivo de extinción de incendios, é a solución. Por desgracia, non é a solución. A solución son máis medios. Xustamente é o que está pedindo a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, efectivamente, o que está pedindo do Goberno do Estado é que se deixe de excusas e que aporte todos os medios, desde o minuto 1, todos os medios que sexan capaces de aportar para a extinción do incendio. Ben, a partir de aí, podemos falar da dirección ou non dirección da emerxencia. Efectivamente, a Xunta de Galicia fixo eso. Pudo pedir o nivel 3? Sí. E quen nos aportaba o nivel 3? Un solo medio máis? Non. Eso é moi importante. O nivel 3 non significa que haxa ningún solo medio máis por a declaración do mismo. Significa que o dirixa outra administración. Ben, podémoslo pedir. Nos creemos que a dirección, por decir de alguma maneira, ou a Xunta considera que non é o problema son os medios. E por eso, efectivamente, bueno, pues nos estamos na situación que estamos que de traballo. Pero eu expoño outra cousa. O Goberno Central non fai falta que lle pida a Xunta de Galicia. Pode e debe declarar el nivel 3. Ca legislación na mao pode declararlo inda que só haxa unha gran emerxencia nunha comunidade autónoma. Debe declaralo no caso de que a emerxencia supere unha comunidade autónoma. Aquí hai 7. Por lo tanto, se non hai nivel 3, por parte do Goberno, é porque il non quere o nivel 3. É porque il non quere a dirección. Así de claro. Senón, ahora mismo, toma a decisión e nos poñemos a súa disposición. Pero, insisto, non supoñen máis medios e para mí non é garantía de mellor dirección. Il pode facelo cando queira. Precisamente, esta fin de semana tiñamos aquí o presidente do Goberno, vostede poido compartir con il esa visita do centro de control. Entendo que puido facer chegar todas estas necesidades das que falaba, o tema da posemerxencia. Non sei se obtivo algunha resposta ou algunha garantía pola súa parte de que se vai a traballar ou que vai haber colaboración nese senso. Mire, cando unha persoa ven dunhas vacacións e se reintegra as súas vacacións e simplemente ven a un lugar, a unha reunión, a escoitar e a falar de cambio climático, eu teño escasas esperanzas na súa aportación, así yo digo. Non obstante, a aportación que se lle fixo eu non o podo entender, que, sendo presidente do Goberno e con 7 comunidades autónomas incendiadas e algunhas en moi grave estado, como é o caso da nosa e como é o caso de Extremadura, o caso de Castilla e León, eu non podo entender que se este de vacacións. Non o podo entender, quizá porque se te pilla de vacacións, pois, lóxicamente, que pode pasar, a mí me pasou, pero inmediatamente que pasou, viñeme, porque é o que hai que facer. Eu non digo que a xente non podíamos coller vacacións, temos dereito a descansar todo o mundo, pero que non podes é estar, verte facer a foto e marcharte. Bueno, eso dito de tal. Outra cousa, pois eu creo que cando un comproba a magnitude, no que decíamos de petición de medios, os medios están pedidos por escrito desde o CECOPI, por escrito, e aí sí lle enumeraron 200 soldados, non sei cantos bulldozer, avionetas, bueno, teñen o detalle que eu non me sei de cabeza ahora mismo, lógicamente, cantos son. Teñen o detalle completo do primeiro momento. Bueno, Marlaska dixo que o ministro dixo que os medios eran suficientes, probablemente porque tampouco pisou ningún incendio, e entón, pues, allí parecerán suficientes cando estás a pé de incendio e cando estás oindo a chamada da xente, de alcaldes, de particulares e demais, desesperados por que o lume lle chega ás casas, pois, como eles probablemente non o oíron ou non o oíron, pois non son conscientes. Os medios faltan, pero faltan porque estamos nunha situación extrema, estamos en 62.000 hectáreas. Unha reflexión, fíxense vostedes, dixenlle que o sábado había 39 incendios, unha avioneta por incendio son 39. Non hai dispositivo que teña 39 avionetas. Unha por incendio, pero que fan falta moitas máis. Que a magnitude destes incendios fan falta moitas máis. Entón, a donde nos vamos?
A onde nos vamos? Estamos nunha situación absolutamente desproporcionada. E nesta situación absolutamente desproporcionada, o goberno central o que ten que facer é poñer todos os seus recursos, ser conscientes. O que fixo, permítame, modestamente a Diputación non ten avionetas, a Diputación ten bulldozer, ten góndolas, ten os consorcios, e desde o minuto 1 puxemos todo o que había aí. Iso é o que se lle pide a calquera nunha emerxencia. Non pode ser que estemos nesta situación e que alguén diga que hai suficientes medios, Marlaska, o mismo señor que diga que non ve ningún motivo para asumir el nivel 3, non lo ve. Non queren a xestión de emerxencia. Que quede perfectamente claro. Non queren a xestión de emerxencia nivel 3. Non a queren porque non a saben xestionar. Así de claro. Nin van a aportar máis medios. E, por lo tanto, que aporten medios que non sabemos a xestionar. E non teño moitas esperanzas de que se cumpla, efectivamente, as peticións que nós lle fixemos. Sí, viñeron os 200 soldados, é o máis fácil, o exército é moi fácil e están para labores, pero esas son labores, evidentemente, absolutamente necesarias, de vixiancia, de axuda en proceso de evacuación e demais, pero que non van a servir para extinguir, porque non poden extinguir, evidentemente, que non están cualificados, obviamente, incendios forestais. Se iso non vai servir para extinción, vai a mellorar dispositivos e, a partir de aí, bueno, eu espero máis medios aéreos, eu espero máis medios terrestres, espero moitas cousas desto, pero se me di a verdade, esperanzas poucas. Espero, pero teño pouca fe. Y no sé si nos podría contar si desde el CECOPI pues, se ha hablado o valorado alguna posible estimación de cuándo esto podría empezar a verse, pues no sé, al final del túnel. Sí, no, Miguel, estamos valorando todos os días, pero o problema é que non depende de nós, é dicir, aquí fundamentalmente depende basicamente de dúas cousas. Unha, o cambio das circunstancias meteorolóxicas, que non dependen de nós. Porque con estas circunstancias de tantísimos días, a máis de 40 grados, que hoxe é a primeira vez que alivia un pouco e baixamos un pouco dos 40 grados, con este nivel de vento, con este nivel de intensidade, con este baixo nivel de humidade, pois, bueno, danse todas as circunstancias, isto fai imposible prácticamente paralo. A única posibilidade sería esa e tamén, obviamente, que cada día sumamos máis efectivos, porque sobre todo outras comunidades, outros lugares, todo o mundo das empresas, todo o mundo suma, seguimos sumando, e, bueno, isto evidentemente chegará un momento no que teremos terminado, pero se me pide un escenario ahora mismo previsible, non lle podo dicir ahora mismo, sería mentir. Nada máis. Bueno, pues moitísimas gracias.